Tal e como anunciaran no seu día, a Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio Brea Segade de Taragoña realizou ás portas do centro educativo unha concentración na que participaron máis dun 100 de persoas, entre pais, profesores e os propios alumnos, e a que tamén se sumaron representantes dos distintos grupos na corporación municipal, entre os que se atopaba tamén o alcalde, Julián Bustelo. Con berros e pancartas nas que podían lerse lemas como non á masificación das aulas ou por unha educación digna, quixeron denunciar a pasividade da Consellería de Educación, que non atende ás súas solicitudes. A primeira delas polo deficiente estado das instalacións educativas, polo que reclaman unha reforma integral do colexio. Sabedes que o que nos pedimos, solicitamos tanto a AMPA como desde a dirección do colexio é unha reforma integral desta escola, porque a vista está que temos personal suficiente como para que esta escola sexa unha escola viva e unha escola con unha reforma necesaria para que tanto os traballadores que traballamos e traballadoras que traballamos aquí como os nenos e nenas que estudian aquí podamos facelo con unha mínima dignidade, non? Outra das súas queixas garda relación coa falla de profesorado. Solicitan unha mestra de audición e linguaxe a tempo completo no centro para unha adecuada atención do alumnado con necesidades especiais e tamén o desdobre da aula de terceiro de primaria. O do desdobre, como sabedes, en estes momentos temos 26 alumnos ponderados, é dicir, temos 25 máis unha matrícula que conta dobre. En estes momentos nos corresponde por lei ter un desdobre no noso centro. Polas necesidades da propia aula é algo que non queremos renunciar. Pedimos ao Consello que nos pintara a aula onde queremos facer o desdobre, xa está pintada, está preparada, só temos que meter as mesas e meter os nenos ali e facer o desdobre. Para iso necesitamos que nos envíen un mestre máis. E estamos en ese traballo e esperamos que para setembro podamos ter ese desdobre. Desde logo, é unha reivindicación que non podemos deixar de lado. É dicir, para min é do máis importante antes de comenzar o curso. Pero a de onte non será a última protesta. Este vindeiro xoves está convocada unha nova mobilización en Rianxo. Será ás 12 da mañá dende a rotonda do Recheo. Nela tomarán parte de xeito conxunto as 3 comunidades educativas do municipio. Ademais da do Colexio Brea Segade de Taragoña, participarán tamén a do Castelao e a do Ana María Dieguez de Asados.